co do tempo. Co tempo. Sí. Co tempo. Que pasamos con Paula, Tato. Darío, ti Que vamos pasar po tempo. que? Darío, ti dis pola provincia da Coruña fai, pois, sol. E Marco pola provincia de Lugo. De Ourense. Ti pola de Ourense, ti pola de Lugo ou pola de Pontevedra. Vale. Vamos facer unha de proba. Pola parte de Ourense vai haber bastante sol, pero ao millor ás 7 da tarde pode cambiar moito e pode facer moito frío e poden chegar a chover e a alerta pode chegar para o próximo día pode chegar a como se chama? Pero Marco, estamos falando de hoxe. Bueno, pero tamén digo de mañá. Alerta amarilla. Corte. Empeza Marco. Vai falar do clima de Pero Marco Pontevedra. está falando Do de Ourense. Marco, fala do de hoxe. Vale. Ti vas falar do de No de Pontevedra. Pontevedra. Lugo. Lugo e o Santiago. Vale? Ti Coruña, prácticamente. Santiago non é unha provincia. Coruña, ti Coruña. Aí, ó. Empeza, Marco. Vale, pola parte Non podemos falar. pola provincia de Ourense poden chegar a chover hasta 1 da tarde e despois ás 7 pode chegar a haber alerta amarilla. Con moita chuvia, moito vento e por favor, se non é obligatorio, non se pode salir da casa. Nin andar co trator ou cosas desas. Pasamos con Darío. Hola, chamome Darío. Isto vai. Darío, non podes Dicir a da provincia de... non podes facer eso. Cambie de... Rodri, cambio chulo. A ver. Ourense. No, Ourense era eu. Darío era Coruña. Coruña. Eres a Coruña. Vale. Buenas tardes, chamome Rodrigo. Hoxe van falar o tempo da Coruña. Vai haber precipitacións de chuvia e de nubes. E pola tarde vai haber chuvia e tormenta. Pasamos con Paula Tato. Hola, chamame Paula e hoxe vou falar no tempo de Lugo. Fuera. A ver, viña. Canta. Bueno, fala do que, veña. Hoxe Lugo... Estamos grabando. Cara, a ver, ponte seria. A ver, ponte serio. A ver, Paula Tato, non é un A ver, hoxe... Ai, carai! A ver, Alejandro, tamén ti... Canta la mar...